A Deputación de Pontevedra porá en marcha o programa Labora 2020 ca financiación do Fondo Social Europeo 2014-2020, que achegará o 80% do orzamento do proxecto. En total, sumando o 20% financiado pola Administración provincial, destinaránse algo máis de 4,8 millóns de euros á mellora da empregabilidade. Carmela Silva sinalou que con este investimento a Deputación de Pontevedra se sitúa como a que máis dedica en España ao fomento do emprego, respondendo así ás críticas do PP polas políticas do goberno bipartito neste eido. Así que casi 5 millóns de euros que imos poder adicar ao fomento do emprego. E, polo tanto, saben que vai a pasar coa próxima gráfica? Que ainda vai a ser mellor que esta. Dende logo, a mellor Deputación de España en fomento do emprego. O Labora 2020 desenvolverá 11 itinerarios formativos integrados e personalizados, respondendo ás necesidades locais e orientados a aqueles sectores con maiores oportunidades de emprego na provincia. De actividades auxiliares de almacén, de atención sociosanitaria a persoas dependentes en institucións sociais, de atención sociosanitaria a persoas no domicilio, de chamadas de teleasistencia, de limpeza de superficies e mobiliario en edificios, de dinamización de actividades de tempo libre educativo infantil e juvenil, de socorrismo, de actividades auxiliares de conservación e mellora de montes e de outras operacións básicas ligadas ao turismo. Un dos obxectivos será integrar a colectivos vulnerables para que poidan acadar o certificado de profesionalidade. Os cursos, que se dirixen a 855 persoas, das que o 53,3% serán mulleres, impartiránse entre o 1 de febreiro do 2019 e o 31 de decembro do 2021. Pretendemos con isto integrar, sobre todo, os colectivos máis vulnerables para que podan acadar o certificado de profesionalidade, que saben vostedes que é fundamental para poder encontrar un emprego. Ademais, o proxecto tamén inclúe 10 xornadas informativas de activación e intercambio de experiencias e boas prácticas, e accións específicas en igualdade e non discriminación, así como en desenvolvemento sustentable.